Pero que, mira, o interesante é que o interpretaches podías vender o poder facendo unha cousa pois máis un pouco máis asequible quizá para a maioría do público, pero é o teu estilo. O sea, parte, non se debía, parte, non se debía nada do... Que é o meu gusto, eu estou mostrando a parte gallega. En Galicia non é igual que Extremadura ou que Sevilla, ni Almería, aquí é gris. O máis alá, que ti non sei que crees, que son alá, non sei, pero... Entonces, esta foto, Alberto o ve como, como o paraíso, o paraíso terrenal. Así que, aunque él te o seu estilo propio, pero